Nino Morales, ¿qué sucedió en los últimos segundos del partido? Bueno, hemos robado una pelota y la ha robado Tito, entonces Tito ha pasado a Suso y ha hecho intento de tirar, no ha tirado porque no ha podido, me ha pasado a mí, yo creo que había tiempo suficiente, es más, al yo intentar la primera vez levantarme y no poder porque me han hecho falta, he oído el pitido del árbitro, he vuelto a caer y he vuelto a saltar y he vuelto a ir y la he metido, ¿no? Entonces bueno, el pitido del árbitro ha sido claro la primera vez y bueno, yo creo que todavía el pitido del marcador todavía no había sonado. Han pasado casi 40 años del día más triste del bregoganismo, un día de San Valentín de 1987 en el que se jugó el partido contra el Oximesa. El Progreso reconstruye en este reportaje aquella jornada con ayuda de las crónicas de la época y de algunos de sus protagonistas, entre ellos el árbitro agredido, el aficionado que le tendió la trampa y el periodista que lo contó en directo. Aquellos sucesos pasaron a la historia tanto por su repercusión mediática como por las consecuencias que le acarrearon al Breogán, que acabó descendiendo esa temporada tras un playoff que jugó en la diáspora y que, sin embargo, unió al club, a la ciudad y a la afición como nunca antes lo había hecho. Hola Mateo, encantado. Hola, buenas tardes. Hola, buenas. Un placer. Bueno, un placer conocerlo y que nos haya contestado tan amablemente. Nada, gracias a vosotros. Pero tutéame, por favor, que soy todavía joven. Vale. Y tú también. Vemos que conserva ese bigote de hace 40 años, ¿no? Sí, me lo dejé con 18, pues mira, hace ya 50 años que tengo el bigote. Bueno, pues mira, vamos a empezar, si te parece. Muy bien. Es decir, ¿qué recuerdas de, más que el partido, qué recuerdas de esa jugada, de esos últimos segundos? Desde Hombre, yo creo que ya es un tema tan manido. Pues es un partido que iba el Breogán perdiendo y que fue remontando. A final de partido remontan y la última jugada de la última jugada del partido ataca el Breogán y hay una falta de Osimesa. Yo estaba debajo de canasta. Si recuerdas, el marcador estaba justo detrás de la canasta donde fue la falta, porque era según mirabas desde la mesa a la izquierda estaba el marcador en la pared. No había la tecnología que hay ahora. Entonces, yo pito la falta y cuando salgo hacia afuera para señalizar a la mesa la falta, mi compañero me dice que cuando he pitado la falta el reloj ya estaba a cero. Porque con el ruido que había allí no se oía absolutamente nada, ni se oyó la sirena, ni nada de nada. Me dijo que estaba a cero, pero claro, siguiendo el protocolo le pregunté que si estaba seguro. Me dijo que sí, que estaba seguro, que el reloj estaba a cero cuando pitó la falta. Pues, lógicamente, con esa percepción, la falta está fuera de tiempo. Con lo cual, yo le digo que si está seguro dos veces, llamo al comisario también, sale el comisario al centro de la pista, hablamos, le pregunto, él me dice que él no sabe exactamente cuándo ha sido la falta, si dentro o fuera de tiempo, y yo tampoco lo sabía, mi compañero está seguro, entonces decido por dar terminado el partido en ese momento. Y luego a partir de ahí, pues ya... Vale. Entonces, a partir de ahí, pues evidentemente todo se... Todo se desborda, porque empieza a saltar gente a la cancha y en ese momento los jugadores de Osimesa empiezan a correr hacia el vestuario. Sabes que el vestuario estaba en un rincón de la cancha, desde la mesa, a la derecha había que bajar las escaleras. Y ellos salen corriendo y nosotros ya vemos que viene gente hacia nosotros y nos dicen el correr, correr, y entonces corremos detrás de ellos. ¿Y con quién salisteis? ¿Salisteis los tres? ¿Con Abelino Rivas también iba con vosotros? No, Abelino Rivas y los tres nos metimos en el vestuario. Claro, pero salisteis los dos árbitros, nosotros tenemos un vídeo donde se ve a alguien que os protegía. ¿Ya era Enrique Rozas parte del club o no era nadie todavía del club? Enrique Rozas estaba en la empresa, pero del club no hubo nadie allí, que incluso los policías llegan tarde porque yo recuerdo ver el vídeo y cuando llegan ya la gente bajaba las escaleras detrás de nosotros. Y nosotros, como no teníamos llave del vestuario ni teníamos nada, nos metimos en el vestuario de Osimesa. Eso lo sé. Entonces estuvisteis ahí unos minutos y luego... Hasta que nos abrieron el vestuario, desalojaron a toda la gente que había abajo, porque había mucha gente, y luego ya nos pasamos a nuestro vestuario. Y en ese vestuario, ¿qué estabais pensando entre vosotros? Porque ahí sí estuvisteis con Enrique Rozas, ¿no? En vuestro vestuario. Y No, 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 no. ¿Cuándo os Al principio no, ahí no entró nadie, porque aparte no dejamos entrar a nadie al vestuario. Nosotros nos duchamos tranquilamente y tal, y ya veíamos que había, bueno, había jaleo, ya vino alguien, ya no recuerdo exactamente quién vendría, pero sí que vino el responsable de la policía. Ujú. Y entonces nosotros le dijimos que no teníamos ni que había gente, que tal, que bueno, no te preocupes, no tenemos ninguna prisa. Ya saldremos cuando tengamos que salir. Vosotros prepararlo todo y cuando estén en condiciones de salir, pues salimos. Y estuvimos allí, pues en el vestuario, pues, no recuerdo, pero fácil 1 o 2 horas, ¿eh? Ujú. Y Hasta que nos dijeron que ahí nos engañaron, ¿sabes? Porque nos dijeron que saliésemos, que estaba todo, que podíamos salir. Yo le dije, pero ¿podemos salir seguro? Con seguridad. Sí, salir que no pasa nada. Claro, ¿pero quién os engañó? ¿La policía? Hombre, yo hablaba, allí todo el mundo decía que saliésemos, pero yo con quien hablé fue con el jefe de la policía, claro. Era el que me tenía que dar las garantías. A mí las garantías que me daban los demás no me servían. Y el jefe de la policía dijo que saliésemos, que no pasaba nada, que estaba todo controlado. Y salimos, y según salimos a la cancha, no te quiero contar ya. Ya. Aquello estaba lleno de gente, ellos llevaban un cordoncillo con 4 o 6 policías que irían, que dijo, nos dijeron, vamos, tenemos que cruzar la pista e ir al fondo, que es donde estaba la puerta para salir, y dice, ahí tenemos el coche para que subáis al coche de la policía. Claro, hubo que atravesar toda la cancha que estaba llena de gente. Ya. Entonces empezaron ya a pegarnos patadas, puñetazos, pues cada uno lo que podía. Y cuando ya llegábamos, y ya parecía que llegamos al coche, nos atravesaron una portería de balonmano justo en la puerta y caímos, nosotros íbamos corriendo, caímos contra las redes y tiramos ahí caímos en medio de las redes Y ahí de la portería. pasaste realmente miedo, ¿no? Pues sí, porque en aquel momento, sobre todo cuando caímos ahí con toda la gente que venía, afortunadamente pudimos rápido, no nos quedamos enganchados en la red y rápido pudimos salir de allí y ya a continuación estaba el coche. Nos tiramos en plancha al coche por la puerta de atrás y el coche arrancó con la puerta abierta y nosotros todavía entrando en el, o sea, gateando hacia adentro. Vaya, el relato es increíble. Yo perdí en la carrera, en la caída esa y en la carrera, mi bolsa de deporte la perdí, que por cierto un periodista de allí de Lugo me vino luego porque luego de allí fuimos a la comisaría. Claro, La comisaría pusimos la denuncia. un inciso, un periodista, Ovidio González, sería. No, Ovidio no, no, con Ovidio tengo muy buena relación. Era, es Por que no me cierto, acuerdo me cómo dio se llama. recuerdos para ti, me dio recuerdos para ti, ¿eh? Con Ovidio tengo muy buena relación. De hecho, incluso después fuimos nosotros fuimos a un programa allá a la televisión. Yo fui a un programa de televisión gallega Ujú. a Santiago. Fue un periodista, no, no sabría decirte ahora, te voy a decir en medio, a lo mejor me equivoco y prefiero no decirlo. Madre mía, entonces retomamos por favor el Sí, relato. Entonces llegasteis a la policía e hicisteis la denuncia, claro. sí, hicimos toda la denuncia allí y luego después la policía nos llevó hasta el aeropuerto de Santiago. ¿Y no fuisteis previamente a hacer un parte de lesiones al hospital? ¿Pasasteis No, en algún no, momento? porque no, eran solo golpes, no teníamos tampoco sangre. En aquellos tiempos también estas cosas tampoco, no fuimos a hacer ningún parte de lesiones. Además, si era una cosa tan pública que, bueno, yo creo que incluso hubo alguien de la policía que hasta negó que nos pegasen y tal. No sé cómo fue el expediente de la policía porque ni lo perseguí, ni me llamaron nunca para nada, ni tampoco tuve ningún ánimo de nada, ¿sabes? Ya. Y Eh, pero sí, efectivamente nos dijeron que estaba todo bien que saliésemos y cuando salimos estaba lleno de gente aquello. Pero vamos, había, no lo sé, pero unos cientos, ¿eh? sí. No, no, eso damos fe y Fue tremendo, tenemos fue fotos, tremendo. ¿eh? Fue además una impotencia. No, salimos, ya no, no, la policía, no, porque nosotros habíamos ido, teníamos un taxi que nos iba a llevar a Santiago y creo que el taxista nos esperó fuera como a 20 kilómetros de Lugo, por ahí, y nos llevó la policía hasta allí y luego ya nos fuimos en el taxi a Santiago. Llegamos justo casi para coger el vuelo por la mañana. O sea, nosotros salimos de Lugo de madrugada, pero a las 4 de la mañana, una cosa así, o a Y las a todo 5. esto, Mateo, ¿en algún momento llamasteis a vuestras familias o no? Perdona que sí, llamamos. ¿Llamasteis a vuestra familia en algún momento desde el Sí, sí, banco? sí, porque como había noticias de que estábamos allí y tal, yo no recuerdo ahora si había móviles todavía entonces. No lo No, no, sé. no había móviles, no, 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 no. Pues No, entonces no llamamos a nadie. Llamamos luego quizás desde el aeropuerto o de la comisaría, ya no. No lo recuerdo. Yo creo que no. No llamamos porque no había móviles ni nada en aquella época. Y entonces, luego me dices que habías ido a un programa. En ese programa se demostró que la canasta estaba en tiempo. No se ha llegado a demostrar nunca, porque eso a ellos. Otra cosa es los paripés que se quisiesen hacer. ¿Sabes qué pasa? Que no había tecnología. Cuando no hay tecnología, no es como ahora, que tú ahora sabes hasta una décima de segundo si está dentro, están las luces, está todo. Allí la sirena no se oyó. Pero no se oyó ni se oía en ningún vídeo, ni en nada de nada, porque mira que luego intentamos aclararlo, no había manera. Y no había ninguna toma que nos mostrase el reloj cuando se pitó la falta. Porque como era solo un reloj en una pared arriba del todo, no había ninguna cámara que cogiese a la vez Lo que sí es cierto es que cuando yo pité la falta, cuando yo salgo el reloj ya estaba... Cuando yo vi el reloj estaba a cero. Lo cual no quiere decir... El reloj estaba a cero. Una vez que pitas la falta y miras, el reloj estaba a cero. El reloj estaba a cero. 0, 0, 0, 0. Todos los ceros. O sea que, pero tú igualmente... No, yo cuando pito no miro, porque yo como no he oído la sirena, no he oído nada, pito y salgo. Claro. Inmediatamente viene mi compañero y me dice que el reloj estaba a cero. Entonces ya me vuelvo, lo miro y estaba a cero. Eso quedó claro. Y bueno, para acabar ya, ¿qué lección sacas de todo esto? O sea, ¿qué lección? Es decir, tu lección... Pues mira, lo primero es, fue una auténtica salvajada y además que no conduce a nada, porque al final incluso le causaron un gran daño al club, los aficionados, no nosotros, porque un equipo que se está jugando la supervivencia, que le cierren su campo 3 jornadas, cuando allí la gente pues apretaba, se encogían las manos de los jugadores, pues, como le pasó a Osi Mesa en un partido que tenía, que como lo fue levantando el Breogán, ayudado por el público, que iban en volandas, o sea que al final les perjudicó muchísimo esa acción al equipo, porque tuvieron que jugar 3 partidos fuera de casa. Ya sabemos cómo fue. Y entonces, pues es una cosa que, vamos, nosotros lo que queríamos era en aquel momento darle difusión para que no vuelva nunca más a ocurrir. Pero también, ya te digo, la gente pues puede ser muy salvaje, muy tal, pero hay unas fuerzas de seguridad que tienen que velar porque esto no ocurra. Yo tuve porque hemos tenido episodios de todo esto, ¿eh? Claro, es lo que te iba a comentar, es el episodio... No, a mí agredirme no me han agredido nunca. Ya, pero es el peor episodio que tuviste en tu historia, ¿no? En mi historia. Tuve uno muy grave, importante, que fue cuando hubo un año que pitamos algunos partidos de... No, perdona, estaba yo en primera B todavía. Uh-huh. Y tuve un partido que era Girona Hospitalet, uh-huh, que es el Girona ahora, que si perdía el Girona descendía y si ganaba el Hospitalet ascendía. Uh-huh. Estaba Guy Fregol en el Hospitalet. Y perdió Girona y al acabar el partido, pues tuvimos allí movimiento. Pero vino allí la policía y le dijo, ¿ustedes tienen prisa? No, ninguna. Bueno, ustedes se quedan aquí, que yo les diré cuando tienen que salir. Y cuando dijo el policía, vámonos para afuera, salimos y allí no había nadie. Y luego nos enteramos que es que habían echado primero a toda la gente de allí. Vinieron 2 brigadas, echaron a toda la gente y cuando salimos no había nadie, entonces no pasó nada. No pasó nada. Por eso que es que esas cosas hay que prevenirlas. No puedes hacer salir a unos árbitros cuando está un público ahí que no atiende a razones, cientos de personas en ese estado. Pues muchísimas No hay gracias. ninguna necesidad, no hay ninguna necesidad, si no teníamos ninguna prisa. Ya. Si hasta la mañana siguiente no cogíamos el avión. Ya. Bueno, pues... Pero vamos, que lo hubiésemos tenido que perder, tampoco pasa nada. Muy agradecidos, Mateo? Muy agradecidos. Nada, a vosotros. A ver, tu visión es fundamental para nosotros, para hacer reportaje, vale. Un placer, me quedo con tu número, con tu... Igualmente, cualquier Vale, cosa ya sabes dónde un placer, estamos. un placer. Hasta luego, adiós. Chao, chao, gracias. Moi ben. Bueno, pois eso, xa che dixemos que acabamos de falar con Mateo, bueno, fixo un relato demoledor do que pasou alí. Pero vamos a empezar polo principio logo. Tú estabas alí, fixeche Sí. logo un programa de radio posteriormente. Nalgún momento vídeo demostrouse que a canasta estaba dentro de tempo. Sí, mira, nós fixemos, ademais, creo recordar, e non me engano, nós fixemos unha montaxe cas imaxes, puñémoslle un reloj, porque claro, daquela non había ni nos marcadores e todas estas cuestións, vale? Entonces nosotros aí o que fixemos foi, puxémoslle un crono. E arrancamos desde o último momento de posesión que se podía medir, e a canasta estaba dentro. Eso fixéramos un montaxe que ademais esas imaxes adxuntáramos ao Breogán para que a presentaran no recurso. E as presentou. Vale, eu de feito isto tiña na cabeza, pero a miña cabeza, non sei como vai a túa, pero a miña vai como vai. E hoxe estuve buscando e a información está nalgún, creo, non sei se era no País, porque daquela Sánchez Pombo escribía no País, que era que facía as crónicas daquela. Facía para os dous, sí. Sí, en unha delas falaba de que, creo que era de Ernesto, non estou seguro, se non era de outro medio, na que decía que o recurso do Breogán era longo e extendido e presentaba probas videográficas de que a canastra, de que a acción, perdón, estaba dentro de tempo. Claro. Dentro de aquela tecnoloxía que damos, claro, que non se ve como agora Claro. etcétera. Claro, o que pasa é que non a deron por boa porque non é, sabes, non é como ahora que está alí incrustada, a fin de contas era algo artificial, pero nós non manipulamos nada, fixémolo así e así estaba medido. Claro, por que dixeches que Vamos a ver, aquí está claro, acaba de dicilo Mateo Ramos, que el pitou a falta personal, non sabía se estaba en tempo ou non, entón preguntou, e foi o que Alzuria, perdón, foi o que tiña ben claro que estaba fora de tempo, non? Sí, Alzuria, e desde a mesa sí llo sinalaron tamén. Pero foi Alzuria quen dixo, no, además na imaxen esa que che mandei eu, vese claramente a Mateo, levanta o brazo co puño e marca falta persoal. E despois é quen Alzuria dice que no e outras. Alzuria, vamos a ver, Mateo e Alzuria eran dous tipos total, bueno, as antípodas, eh? Mateo es un tipo moi agradable, un tipo, eu moi pouquiños anos despois convivín con Mateo Ramos un mes en Seattle nos Xogos da Amistade, que el fora como árbitro español, tuéramos falando deste tema e bueno, polo trato que tuven durante toda a súa carreira, é un tipo moi sosegado, moi comedido, é un tipo, e aparte era bon árbitro, e é boa persoa. Alzuria era un cabrón, un prepotente, un chulo, <laughs> sabes? É dicir, e además é que era así, porque en aquelas épocas salías de noite, coincidías cos árbitros, tomabas copas con eles e era un tipo incluso tomando copas, pois no nada agradable. Sí. Entón, bueno, entón claro, o que pasou logo o que pasou despois, evidentemente. Como viviches tú o vídeo? Como viviches tú do principio, antes, cando os árbitros largan directamente ao vestiario? Como vivín cando se marcharon? Claro. Bueno, aí a situación foi, nós estábamos grabando desde arriba, cando vimos, que se ve ademais aí no plano, vese perfectamente que hai ese plano desde arriba, os tipos se ve que hai o follón, salen correndo, Iñaki Iriarte era o adestrador que despois estuvo no Breo, era o adestrador de Granada, puño arriba, sale, escapa correndo para tal, e cando vemos que baixa, que se van todos e que se monta todo o follón, eu lle digo á cámara, vámonos para baixo. E baixamos correndo e xa gravamos abaixo a entrada final nos vestiarios. Alí hai uns policías, tamén se ven as imaxes que nos paran ao principio, que estaban parando todo o mundo, eu lle digo que somos xornalistas e entramos abaixo aos vestiarios. Bueno, eu aí teño que reconocer que probablemente seña o episodio do que máis me arrepinto de toda a miña traxectoria xornalística. Vámolo a encadrar en que eu estaba empezando, aínda que xa tiña os meus anos, pois, bueno, non levaba moito tempo na tele, e, bueno, hasta aí a miña tema foran de colaboracións e tal. Acosei, eu como a prensa de Lugo acosamos os árbitros nos vestiarios, os árbitros baixaron pa baixo correndo, se pecharon no vestiario de Granada e estaban aí pechados e metidos e non querían salir, claro. Entonces non había outra. Foi todo un despropósito porque tú conoces os vestuarios do pabellón municipal, aí abaixo hai unha salida directa á calle desde aí. Sí, no, desde aí, sí. E non nos sacaron desde aí, a policía non nos quería sacar desde aí, eu non sei se alguén deu a orden para que eso fose así ou non. Eles se pecharon alí porque tiñan medo, eran onde se podían sentir protexidos, estábamos dando golpes na porta, Eu lémbrome a min mismo berrándolles: ¿por qué están cerrados aí? Contesten, contesten, ¿por qué están encerrados en el vestuario de Granada? Que le motivan a estar? Sabemos que están aí, salgan fuera a dar explicacións, sabes? Que unha cousa é que tú busques encontrar o dato e queiras preguntar, e outra cousa é ese acoso que supoño que non axudaría nada a que eles se sentiran máis tranquilos, a xente golpeándolles na porta para que finalmente salen, se meten no seu vestiario. Estaba Quique Rozas tamén por alí polo medio. Eu recordo que cando Rozas se quixeron estaba meter con eles no vídeo. Estaba con Quique Rozas. Non o sei, non o sei. Non che podería decir. Querería decir que sí, pero tampouco estou seguro. Eu sei que eles finalmente van para o seu vestiario, eu poño un pé e está grabado ademais. Non o gardei eu porque prefiro nin telo. Cando me quedei con esta copia, sabes, cando fixen unha selección aí de imaxes. Eu poño un pé na porta para que non pechen a porta do vestiario, co micro, lle estou dicindo: pero por favor, explíquenos que pasou. Aí xa eu máis tranquilo incluso, non? Xa olvidado o tema do vestiario, explico que tal, non hablamos, non hablamos, non hablamos, e xa a partir de aí xa foi cando vén a policía. Eu, bueno, eu entrevisto, entro no vestiario do Breogán, entrevisto a Nino, que aí hai unha parte, entrevisto a algunha xente máis, non sei a quen máis, e despois alí hai moita incerteza, non? Vanos sacar por aquí, vanos sacar por alá, xente que entraba, había aficionados que entraban e salían, como a recibir as últimas instruccións por onde iban a salir. Aquello era un despropósito, o sea, parecía máis unha cacería, sinceramente, que outra cousa. Pero estás referíndote que había xa afeccionados do Breogán que estaban xa organizándose fora para saber por onde iban a salir logo. Bueno, de feito, a maior parte da xente, unha vez rematado o partido, marchou do pabellón, foise para Lugo e cando se correu o rollo volveu baixar para baixo para o pabellón. Cenaron e volveron. Non sei se cenaron ou Bueno, irían aos viños, sí, algún sí, que tal, sabes que, eh? Sí. Que algún sí, dices, sí, cenou claro. E volveu. Sí, quero dicir, eso foi e o que sí había era un caudal, porque eu o vin, caudal de comunicación de abaixo para arriba de por onde iban a salir os árbitros. Xa. Sabes? A policía non o podo entender, o sea, non, eso é algo que a mí non me entra na cabeza, porque todo ese espectáculo bochornoso que para min é o espectáculo máis bochornoso do deporte en Lugo, sin ningún tipo de dúbida, se pudo haber evitado, ou polo menos que non houbera sido tanto se os hubieran sacado por metido un furgón para alí e alí sacalo estaba. Esa procesión que lle fixeron pola pista foi... Entonces, bueno, chega un momento en que a policía dice: aquí ya no más, nos vamos. Y entonces, claro, pero nos vamos por donde, por donde, por arriba, claro, salen e claro, pues aí xa foi na pista que tamén se ve aí unha parte nesas imaxes que hai aí, pois sacándoas por alí, pois aí lles caeu absolutamente de todo. De todo. Xa o acaba de decir en primeira persoa o que lles pasou. Crees que el tamén, obviamente, como a ti, é bastante crítico con ese tema, evidentemente, porque tuveron que atravesar por aí, non? Como Claro, é que eso non se lle ocurre a nadie, quero dicir, o sea, Ovidio, estás falando a ver, de que é o bueno, o máis bochornoso que tú viviches en Lugo. E a nivel de básquet... Bueno, no, en Lugo e a calqueira nivel, eso es... A ver, eu... No, me refiro, a ver, nun partido de básquet viviches algo como esto? No. Mira, eu visitei a cancha do Aris de Salónica nos tempos máis complicados do Aris de Salónica. Sí. Visitei a cancha de Maccabi de Tel Aviv na época máis jodida ou moi jodida en Israel. Visitei canchas quentes, visitei todas as canchas de España, anduven por mil sitios e tú podes ver e reaccións do público, que tiren cousas. A min me abriron a cabeza en Málaga de un obxecto que tiraron ao banco do Barcelona e eu estaba comentando o partido xusto detrás do Barcelona, me pegou a min e me abriron a cabeza. Pero eso son cuestións esporádicas. Actuacións, ora, unha actuación como esta, na que un tumulto de aficionados van á caza dos árbitros, isto ni no vin nunca, ni no podo defender, por moito que fora na miña cidade e aficionados do meu equipo, porque non o entendo. O sea, podo disculpalo, entendes? E máis pasado o tempo, sabes? Pero isto non, eu creo que non ten ninguén con dous dedos de frente pode xustificar o que se viviu aí. É dicir, eu para min, sin lugar a dudas, é o proceso máis vergonzoso da historia do Breogán, sin ningún tipo de dudas. Sin ningún tipo de dudas, estou contigo. Bueno, Ovidio, pois moitísimas gracias, eh? Nada, as imaxes valéronche ou... As imaxes son, bueno, maravillosas. Son maravillosas, xa por sí mesmas dan para unha reportaxe, vale? Entón vamos ver aí unha peza con, bueno, con coller a túa declaración, evidentemente a de Mateo, a de algunha persoa máis, que hai moito que contar porque pasaron moitísimas cousas despois, hubo moitas Sí, de feito, a ver, eu ese proceso vivino todo porque eu, claro, despois estuve no partido de Santiago, estuve no partido de Coruña e me fun aos dous partidos de Barcelona, eu estuve en Barcelona nos dous partidos. E aí tamén, tal e como che digo isto, tamén che digo que a actuación arbitral do colectivo a toda esta situación foi das máis vergonzosas que vin na miña vida, porque que un colectivo arbitral se plante e diga que non pita un partido, que suspenden un partido, que obriga a que se teña que xogar noutro sitio, que mandan uns árbitros moi determinados, que a parella de árbitros que pitou despois de que fora o partido de Neiro, que foi un auténtico atraco o partido de Neiro, e aínda así gañou o Breogán, que despois mandaran a pitar a ese partido a dous árbitros, a Fajardo e o outro fora Herrera, que foron os que pitaron en Coruña e o cuarto partido, o sea, o segundo e o cuarto partido, Fajardo, que fora quen levara a voz cantante en todo o proceso para que o Breogán non puidera xogar estos partidos, que exigiran a presencia de autoridades, bueno, eso é tan lamentable como outro. E despois do que pasou, eso é criticable e ten que ser todo, pero eso non pode xustificar que descenderan ao Breogán. E ao Breogán o descenderon por todo eso que aconteceu aí, non polo que pasara no campo, na cancha, perdón. E eso tamén é así, claro. E eu vin todos os partidos, o partido de Osimesa, vin o partido en Santiago, vin o partido en Coruña e vin os dous partidos de Barcelona, con unha prórroga incluída nun deles que foi tremenda. E esta é a realidade. Bueno, pois moitísimas gracias, vale, Ovidio. Unha De nada, hombre. Estamos en Veña. contacto, vale? Xa che mando. Chao. Chao, chao. Chao. Bueno, pois imos aló. Entón, me dixeches que estuveches alí aquela noite, verdad? Sí, en aquela tarde noite. Aquela tarde noite do Oximesa. Sí, señor, alí E máis en concreto sentado, bueno, despois expulsoume o señor Alzuria, e sentado casi ao lado do banquillo de Gabino. Se vos acordáis, un rapaz que era de Navia, que viña en silla de rodas, sempre se sentaba ao lado do banquillo e eu ao lado. Vale. Aquela... E, a ver, tú, entonces estamos falando desde o punto de vista do espectador, vale? É dicir, como viviches esa xugada? Pois, vou dicilo, moi jodido, digo en palabras claras, porque a xugada foi clave para o descenso de por unha persona, pero a xugada os que estábamos alí foi legal porque entrou dentro de tempo o lanzamento de Nino Morales. Claro. E así hubo polémica que lle botaban os colexiados, que era Mateo Ramos e o señor Alzuria, Mateo Deuna e Alzuria como se chamaba daquela o representante de mesa, o jefe de mesa, o señor Rivas, pois decidiron que non. E aí foi onde, bueno, pois a afición que había fiel ao Club Baloncesto Breogán, pois bueno, se buscou, se fixo o que se fixo, non? Claro, pero entón, por qué cando pitan ao final a xente saliu así tan de golpe? Por que salichedes alí tan de golpe? Porque evidentemente Pois, porque era unha injusticia, pero así todos de golpe. No, unha injusticia, pero grandísima. Grandísima, porque os que estuvemos alí e que despois quedou rectificado en Televisión Española que a canasta entrou dentro do tempo que establece, non? E eu penso que os que queríamos a Breogán e en aquel momento, eu sigo querendo, hoxe non vou tanto a Breogán, pero os que queríamos ao Breogán sentimos unha impotencia moi grande. E dígoche máis, salimos e hasta o Cuerpo Nacional de Policía que había daquela, estaban con nós, estaban todos con nós, así foi, non? Por eso os que sí. Claro, tanto, pero o que e agora sí, pero o que pasou despois, é dicir, esa forma de porque, joder, aí hubo unha agresión aos árbitros, evidentemente. Eso, como se gestou eso? Como se chegou hasta ese momento? Home, eu penso que se chegou porque acabo de repetir, os que queríamos a Breogán víamos que nos estaban facendo unha injusticia moi grande ou un roubo moi grande a punta de pistola, como se pode dicir ahora en lemas de hoxe, non? Que nos estaban facendo un roubo pois abismal, unha persona que non lle interesaba que Breogán seguira na Liga ACB. E ese señor... Sí, dime, Nacho. Sí, no. Tú personalmente como reaccionaches cando volvichedes outra vez, cando volveron outra vez os árbitros, no, na primeira vez, como reaccionaches tú personalmente? Se eu che digo, case reaccionei pa saltarse á pista cando o señor Alzuria e vai á mesa o señor Rivas e anulan a xugada, pois casi estou intentando saltar á pista, pasa que Gabino pois parounos un pouco, non? Paroume un pouco, non? Porque me conocía e eu daquela pois poxe dicir, tiña 18 anos, aínda non cumplíos. E hoxe pois se cadra actúas de outra maneira, non? Porque xa tes un pouco máis de tal, pero de verdad foi un roubo a arma armada, porque o señor Alzuria E por que se quedou a xente agardando por eles? Polo sentimiento que tiñamos con Breogán. O sea, a xente quería venganza de algunha maneira, non? De algunha maneira, claro. Tampouco foi todo o que depois a nivel nacional, daquela non sei se era na SER ou en Antena 3, o señor José María García dixo que Lugo, que era unha aldea de pasar de Piedrafita, que éramos uns leóns e uns lobos, non? E un pouco daquela José María García cando viña a Lugo collíaselle manía, non? Perdoa, Tato, que te estás tapando un pouquiño a cara. Ahora, ahora. ahora. Sí. Ahora perfecto. Vale, pero entón, como vos chegaba a xente que se quedou alí, como vos chegaba a información de que os árbitros iban a salir por un sitio ou por outro? Porque está A claro ver, que aí hubo información. Bueno, ahora xa foi Ahora todo, xa non? foi, evidentemente, por eso. Claro, a nosa información chegábanos un pouco polos conserjes do pabellón. En aquel tema, pois, estaba Tomás, non? O marido de Carmiña. Sí. E nos iba informando un pouco, por eso eu foi cando escapamos, entramos pola parte de atrás de vestuarios e foi donde colocamos a portería pa cos árbitros, porque por abaixo había moita xente e non podían salir. Eles non contaban, os árbitros nin o señor Rivas, de que por arriba estaría tamén tapado. Foi donde lles puxemos as porterías e non puideron salir pola parte de abaixo e por arriba tampouco podían. Ao final, pois, volveron a salir pola parte de abaixo, non? Porque, bueno, a fuerza pública tiñan que defendelos. Eu dígoche que o 99,9% daquel momento as fuerzas públicas do Estado, a Policía Nacional, que daquela vestían de marrón, e estaban con Lugo, bueno, a maioría eran de Lugo, claro, e dicían é que isto non se pode permitir. Eso foi un pouco o que pasou, os que sentimos en aquel momento os colores do Breogán, a injusticia, o roubo que nos estaban a facer, pois, por eso digo, non? Tú fuches un dos que colocou a portería, estás dicindo, non? Sí, señor, eso si o rectifico, e moitos amigos que quedan xa daquela época aínda se acordan e me dicen e tú fuches un dos primeiros e ahora fuches árbitro, non? Fuches árbitro, bueno, fun eu árbitro de fútbol sala, saben os teus compañeros no Progreso, e ahora que o primeiro que fixeches o da portería, ahora es árbitro. Pero bueno, de aquela sentíamos o Breogán e ahora defendo un pouco os árbitros, non? Pero bueno, o caso Alzuria non o defenderei nunca, porque a min quedoume amistades con varios árbitros da Liga ACB, como fora en ese momento Mateo Ramos, que era o árbitro que acompañaba ao señor Alzuria, Ballesteros, Ancha, Sancha Hijo, entendes? E chegaches a agredir tú en algún momento? Chegaches a soltar algunha bofetada, algunha patada ou non? No, en ese momento non. No. Estás No, nos puxamos. Estás A ver, arrepentido hubo por telo feito, por facelo por eso ou non? Volverías facelo ou quedouvos algún arrepentimento ou non? A ver, eu penso que hoxe non. Cos anos que teño, xa che digo, estuve no mundo do arbitraje, ahora mismo, se mo dices, pois non o faría. Pero non o fago porque ahora son un gran seguidor do Club Deportivo Lugo e eu son o do que defendo os árbitros. Eu me cabreo, eu non insulto, porque o vivín eu nas miñas propias carnes, non? E sei o que a labor arbitral, pois é moi difícil, non? Pero, a ver, eu viví moitos anécdotas no mundo do arbitraje, ganei moitos amigos, tamén conseguín enemigos, pero gracias a Dios a nivel España e por aí consiguen moitos amigos, moitos, no mundo do arbitraje. Tato, para rematar xa, viviches algunha vez algo parecido, tanto desde o punto de vista de espectador como de árbitro, como o que se viviu aquela tarde noite no pabellón municipal? No, ni como espectador, nin como, bueno, vivino tamén co Club Deportivo Lugo, tamén, pasa que tampouco estuve metido cando foi do partido do ascenso de Lugo con arbitraje de Japón-Sevilla, Lugo San Andreu, vale, con Calderer, e vivino un pouco desde a grada, non? Porque nos vestuarios nós non estuvemos, bueno, e despois pois ves as imágenes e o que pasou Calderer con algún policía nacional, non? Pero si fora hoxe, pois se cadra nin eu querería vivir tampouco. Vale. Bueno, pois moitas gracias por estar aí, eres moi amable e por dar a cara tamén, xa sei, pasaron casi 40 anos, pero bueno, hai que decir, hai que falar o que tú falaches e dar a cara que sempre No, eu digo, e eu como che volvo a repetir, compañeros meus, algúns fóronse, que quero recordar e darlle un abrazo al cielo, que era Juan Olas, que foi un dos xogadores que estuvo en Breogán, que foron os que me incumbiron a min o baloncesto. Foron os que me incumbiron o baloncesto, Juan Olas e su cuñado Paco. Como neno que me levaron a, me acordo unha anécdota que tamén o vivín antes do Mesa, nun partido de Breogán que xogaba Benito Mayor, Tito Díaz, no Barco de Valdeorras, e eu tería 14 anos, e hubo unha trifulca alí, e eu desaparecín do pabellón con medo. Con medo desaparecín, e acórdome, Dios teña no ceo, que é mellor persona que Juanolas, e me anduveron buscando, porque eu desaparecín, e aparecí nun bar, nun bar de que había alí no barco, non? Hoxe podemos chamar cafeterías, eu alí cunha bufanda do Breogán daquela época, eles buscándome, e foi, e por eso lle dou moitas gracias ao ceo por Juanolas, que me conviu o baloncesto. Bueno, pois moitísimas gracias, vale, Tato. Moi amable. Pois, Veña, moitas teño o teu gracias a contacto, si necesito algo para completar, chámote, vale? Pero moi amable, xa sabes onde estamos para o que necesites tú, vale? E vos, tú, Nacho, bueno, acabas de aterrizar, pero deportes saben que és un gran colaborador. Veña. No, seino, Vale. seino. Veña. Vale, pois unha aperta moi grande pa Vale, todos vos. Gracias, chao, chao. Veña, gracias a vos. Chao.